Procedemento de colocación e retirada da sonda nasogástrica. Retirada da sonda nasogástrica. Medios materiais. Lembrade. Comprobar a identidade do paciente. Respetar a súa intimidade. Informar do procedimento a realizar. Solicitar a súa colaboración. Identificar aos profesionais colaboradores. Comprobar as súas alerxias. Procedimento. Identificar e informar o paciente ou familia das actividades que imos realizar. Manter incorporada a cabeceira da cama 30-40 grados. Cubrir o peito do paciente cunha toalla, realizar hixiene de mans e colocar luvas non estériles. Introducir 10 centímetros cúbicos de auga na sonda para que non teña contido gástrico ou retirala. Pinzar a sonda nasogástrica dobrando o tubo coa man ou ben colocar un tapón. Retirar o apósito de fixación con cuidado para non lesionar a pel do paciente. Se o paciente está consciente, pedirlle que inspire profundamente e manteña a respiración mentras se a sonda suavemente e de forma continua. A medida que retiramos, iremos la limpando con a gasa desbotar a sonda no colector de residuos asimilables a urbanos, limpar calquera resto de esparadrapo que puidese quedar adherido o nariz cunha gasa impregnada en alcohol de 70 grados, e limpar cuidadosamente a fosa nasal cunha gasa humedecida en auga morna, aplicando lubricante soluble se fose preciso. Manter o paciente en posición de Fowler uns 30 minutos, retirar as luvas e realizar a xene de mans. Para máis información, consulte detalles específicos no procedimiento escrito.